Ola, sexa benvido a esta casa moderna perfeita para quen busca conforto e estilo en un só lugar. A casa posúe unha fachada contemporánea con liñas reitas e cores neutras. A porta de entrada é de madeira e ao lado as xanelas amplas que permiten a entrada de bastante luz natural. Na frenche há un pequeno jardín con plantas decorativas. Entrando encontramos un cuarto moderno e aconchegante. Há unha cama de casal con roupa de cama en tons de ceniza e preto. En frenche á cama há unha televisão fixada na parede e unha escribiña con computador, perfecta para estudar ou traballar. Ao lado, un grande armario con portas espelhadas ofrece moito espazo para as roupas e accesorios. O ar-condicionado garante o conforto en todas as estações. A cociña é práctica e elegante, con armarios pretos e brancadas de madeira. As paredes saos decoradas con azulexos en preto e branco, dando un toque moderno. Há un fogao embutido, forno, microondas, pía e lavalousas. Todo pronto para o día a día. A sala é ampla e iluminada, con un sofá moito confortável, perfecto para reunir a familia. Na parede há un revestimento de tixoliños, unha televisão grande e cuadros decorativos. O tapete maixo e as cortinas longas tornan o ambiente acolledor. O bañeiro é moderno e ben iluminado. Posúe un chuveiro con box de vidro preto, vaso sanitario e unha pía con gabinete branco. O revestimento en porcelanato marmorizado e o piso de madeira dá un toque sofisticado. A casa conta tamén con unha garaxe moderna e ben planexada. O espazo é cuberto por unha estrutura de madeira con teto translúcido que protege o carro do sol e da xuvia. O piso é de concreto, con faixas de grama natural que dá un toque de charme e armonía ao ambiente. É un lugar perfeito para estacionar con seguranza e estilo. Esta casa combina elegancia, funcionalidade e conforto. O lugar perfeito para vivir ben.